E por aquí estamos con Andrea, Hola. recanteira de Ourense Norte, verdade Sí. que sí? Sí. Un forte aplauso para Andrea, por favor, que se estrea esta noite. Así como a modo, bueno, iba a decir de pista, pero así a modo de entradilla, danos un algo. Que vas cantar esta noite? Con que te vas a estrear? Bueno, voume estrear con Eu só lle pido a Deus. E, bueno, a de dúo igual non o digo. Bueno, non digas máis, Que non digas ese máis. secreto, Con isto chegou. Tampouco fai falta desvelalo todo. Vale, vale. Nervios, como imos de nervios? De escala de 1 a 10, como vamos? A ver, eu pensaba que iba a ser peor, estuve de momento, Vale. cando chega o momento igual. Un Pero de poquinho máis. momento, ben, vos esperen, sí. E outra pregunta, así un poquinho para mollar. Quen crees que vai che dar a mellor nota e quen che impón un pouco máis do xurado? A ver, é obvio que me impón máis, obviamente. E quen é ese, obviamente? Obviamente non o coñezo. Imos deixalo no aire tamén. Sí, Aquí non sí, se sí. molla ninguén, menos mal que se No, dixeron o do no, tempo no. que vai chover, porque aquí non se molla ninguén. Bueno, pois como si nós sí que queremos saber un pouquiño máis de ti, imos coñecerte un poquinho mellor. Pareceche? Vale, sí, Pois vamos a ver, perfecto. André. Andrea, a recanteira máis noviña da edición. Que emoción estar hoxe contigo aquí, que fantasía. Sí, é verdade que é moita emoción, so que a mí a música pois encántame estar aí cantando, demostrando pois o que valgo, pois fazme moita ilusión. Eu represento o Reencanto de Ourense Norte. É onde eu crecín, onde eu nacín, todo. Mira que non fuiste tú la que me besaba. E contoume un paxariño que o teu soño é estar nunha orquestra. Pois sí, é verdade, dende moi pequeniña a miña tía sempre me dicía que iba a acabar na Panorama, pero bueno, digo orquesta, digo calquera cousa que poda transmitir ao público o que eu sinto cantando. Pois imos mandarlle un saúdo a Lito da Panorama, Queda dito, Atento, Lito. Y no sé si sabes que mis ojos son para mirarte. Eu creo que ves pisando moi forte, Andrea. Pois sí, eu veño pisando moi forte, eu veño a gañar, ou polo menos a intentalo. Porque pareceme un programa onde podo darme a coñecer neste mundo, ademais aprender moito e a vivir a experiencia, xa que os recanteiros que coñezo xa falarme todos moi ben dela. Coñezo a Xela Burgué, que é a miña profesora de canto e que foi a que me animou a vir aquí. Pois xa me coñecedes, eu son a nova recanteira de Ourense Norte. Bueno, espero que me votedes e que vos guste moito as miñas actuacións. Eu venho aquí a dalo todo. Pois xa coñecemos a Andrea e xa coñecemos a Lu, así que todo preparado para que nos vayamos dentro de nada a recatos. Pero ahora vámonos de... Festa! Por favor, apuntemos para esta fin de semana. Peña.